O lustre Rivas de Ribeira colleu pola mañá a xornada informativa e de sensibilización do SICET promovida pola mancomunidade Barbanza-Arousa. O Sistema Integral de Calidade Turística de Destino, SICTED, é un proxecto de mellora da calidade dos destinos turísticos que promove un nivel de calidade homoxéneo nos destinos que forman parte e axuda os servizos turísticos a mellorar a súa xestión interna. A Mancomunidade de Barbanzarousa xa forma parte deste proxecto e cada ano invita as distintas empresas turísticas da zona a unirse a él. Para iso organizan charlas informativas nas que explican en detalle en que consiste formar parte do SICTED e como poden facelo. Oxen Ribeira foi a primeira das dúas charlas programadas. Esta é a primeira das dúas eh, xornadas informativas do, do SICTEC, do Sistema Integral de Calidade Turística en Destino, que imos desenvolver aquí eh, por parte da Mancomunidade Barbanza Rousa. Esta primeira aquí en Ribeira, e a seguinte será o día 27 ás 5 da tarde no Auditorio de Rianxo, e a idea é pois, transmitirlle a información sobre que é o SICTEC, eh, cales son as características ou compromisos que teñen que asumir as empresas ou servizos turísticos para poder aderirse a este sistema. Na xornada estaban presentes distintos propietarios de empresas relacionadas co turismo, como restaurantes, empresas de xestión de ocio ou vivendas de uso turístico, aínda que a técnica da Moncomunidade declarou que esta primeira sesión non acadou o éxito das do ano pasado. Non conseguimos aínda chegar ao número de, de empresas que participaron o ano pasado, pero bueno, eh, agradecemos tamén a, a difusión eh, para que chegue ao todo mundo. Quizáis por horario era un pouquinho máis complexa esta, esta xornada, a outra ser no, horario de tarde, pois pues bueno, esperaremos a que a que teña máis éxito a outra. Hoxe os asistentes xa puderon aderirse e seguir o proceso correspondente. Si se si elas deciden eh, ao, ao proceso, pois eh, recibirían a mesma, a mesma formación eh, de todas as empresas que comenzaron o ano pasado, asistencias técnicas individuais, nas que un asesor eh, se desplaza á empresa para axudarles a, eh, coa implementación deste sistema de calidade e despois teñen tamén que superar esa, esa primeira avaliación. Para finalizar a técnica da Mancomunidade, quixo recordar ás empresas que xa pertencen ao proxecto as datas das formacións deste ano as formacións para as empresas que xa están certificadas pois darán comezo a finais do próximo mes ou, ou no mes de, de abril e, bueno, eh, será a parte da, da formación que teñen que realizar este, este ano e a, a avaliación de seguimento que teñen que superar para poder seguir estando certificadas dentro do SICTEC.